son Carolina, me dedico a escribir e a falar. Como te definirías? Bueno, traballadora, supoño. Gústame moito aprender e facer cousas diferentes. Unha persoa apaixoada e por iso tamén fago tantas cousas, porque sempre descubro cosas novas que me gustan e me poño con elas. O traballar de guionista é como que, bueno, que escríbese para o momento concreto. Sempre tiña pendente ese momento de sacar pois eso, unha novela, algo que dure máis tempo, non? E hai 2 anos empecé a escribilo. Que é o que nos presentas neste novo libro en Para siempre es mucho tiempo? A orixe da historia de amor de Paula e de Claudia sí que me pasou a min. Despois do tempo doume conta de que había unha nena do meu cole que me gustaba, pero non o sabía. Entón, con esa idea foi como desarrollei todo o resto da historia. A historia é LGBT, pero a sexualidade non é a trama, non? Senón que a protagonista non duda da súa sexualidade. É unha persoa con vida que é bisexual, pasanlle cousas, independientemente da súa sexualidade. Xurde nun momento de infancia, non? Hai dúbidas da sexualidade porque o mundo nese momento non existe prácticamente, non, os referentes do colectivo para saber o que eres ou o que non eres, pero sí que foi como unha maneira de inventar destes de que pasaría se atopases ao teu amor da infancia. A recepción do libro foi super guai, estou moi contenta, agora estou nerviosa a ver que tal a xente, de ver a xente que non podía faltar de estar en Coruña e asinar o libro aquí, así que moi guai, moi contenta e moi ilusionada de ver a miña xente, que ao final é como que estou moi feliz indo a moitas cidades, pero Coruña sempre pois especial. Eu sempre estou moi conectada coa miña Carolina pequena. Cando fago cousas de traballo diferentes, sempre, de alguna maneira, llas dedico a Carolina pequena, que ao final, pois, sen saber que podía dedicarse a isto, tirou pa'lante e fixo o que lle gustaba. Cada vez que consigo un logro novo, por dicirlo así, sempre hai como interiormente un momento de chocar as 5.